persoas que nacen sendo obxeto de desexo, apertan nas mans a larinxe, a lingua e impotentes queiman os silencios do corazón. Hai persoas que viven de incógnito, co rostro tapado para non ser recoñecidas, con espiñas na mirada, pernas inquedas, nunha sociedade de estrenximento colectivo. Hai persoas que sofren espasmos despois do amor, co perdón inmediato, clavículas rotas de verán e inverno e que só xesticulan incomprensión. Hai persoas con acentos baleiros, ferro acusativo, pronome de unidades inconmesurables e illadas do contacto, as que se lle prescriben fármacos diarios. Hai persoas que un día deixan de ser. Pouco importa que despois falten, se teñen un gran número de dúbidas e aceptan con resignación as xaquecas. Hai persoas que só son mulleres. Hai persoas que non son nada.